Opa, xentiña boa! Aquí damos no forno. Raro, ¿verdad? Que está chego a vir para o forno. Sí. 200 grados. Funciones de cocción. Ok. Turbo, non me fai falta un turbo tampouco. Non é para tanto. Cocción convencional. Ok. Que modernidades. Mirade. Aí o temos. Ensalada de tomates ao forno cunhas parrochiñas. Aí atrás, fixemos as xouvas. Oxe tocan as parrochas. Sabes que é o mesmo, non? O galego mola. É o bonito que temos no noso idioma. Veñamos polo norte, parrochiñas baixando de repente. Teñen xouves, que son as xouves. Son as parrochas do norte. É o mesmo. Bueno, polo de pronto, un anaquiño de pan que sempre ten que acompañar unha sardiña e unha parrocha na miña casa, por suposto. E por aquí, o que imos a facer é misturar estes ingredientes e asentalos diante dunha roda, dun toro de tomate, que imos a meter ao forno. Vai formar unha costriña por riba, que eso va de repetir mil veces, cada vez que teñades tomates na casa. E moitas veces que nos queixamos non, e que hai razón, cando non temos horta, temos que mercar ese tomate por aí, que non ten ese sabor, aquí é onde sustituímos. Pero bueno, agora mesmo precisamos o mellor tomate que hai en Galicia. E para eso temos o gran Rafa Durán, non? Que é onde, o que ten controlado todo. Dice que subeu aí arriba, subeu os ancares e desde aí colleu, empezou a mirar cunhos prismáticos, onde están os tomates máis grandes que hai na horta? Aí, pois aí vou. A ver onde nos sorprende hoxe. Rafa, compañeiro, onde andas? Hola, Xoán, que amigo, oído en Viñós, Arzúa, no invernadoiro. Porque se queres tomates, nos vimos onde están uns dos mellores tomates do mundo. Por suposto, aquí en Galicia. Que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Chiste de tomates. Hombre. Ti sabes como esbirra un tomate? Que chup! Bueno, en fin, vou polos tomates, que será mellor. Son tus ojos marrones, esta veta verdosa, es tu cara de niño, esa risa nerviosa, ama. Presento vos a Juan, da horta de Lucinda, pero ti entón non es Lucinda. Non, eu son o fillo de Lucinda. Ah, bueno. Mais non mal, mais vexo. Cantos anos levas traballando aquí no invernadoiro ou no campo? Aquí oficialmente 13 anos. 13 anos? Oficialmente, despois xa levamos. Extraoficialmente dende pequeno, non? Desde pequeniño sempre. Lucinda, que atopei antes por aí, díxome que é a horta de Lucinda, pero que... Que é la de aquí que non ve moito. Ah, non, pero que manda ainda non soltou un bastón. Sí que, fora de cámara, estaba dando ordes. Hombre. Estaba ordenado, claro que sí. Tomates. Eu veño por tomates para asar. Porque Xoán aquí vai facer unha receita con tomates para asar. Que tipo de tomates cultivades aquí? Temos varias variedades. Empezamos aquí por o apimentado. Este tomate, precisamente, parece un pimento. Parece un pimento, é todo carne, sin semente, sabroso. Todo... Sí? Sí, sí, vai moi ben. Estes son os cherries, se non me equivoco. Cherries, hai nos de colores tamén. Son grandiños, eh? Son grandes, macizos. E que é recendo, eh? Como cheira. Sí, sí, sí. Isto podese comer así directamente. Podese comer que non está sulfatado. Mais? Mais. Este? Ese é mar azul. Mar azul? Mar azul. Que bonito. Este? Ese é un tomate do país, normal, é comercial. Vale, tomate do país. Un tomate de sempre. Para ensalada? Para ensalada. Ese é un corazón de boi. Corazón de boi, o famoso corazón de boi. O famoso corazón de boi. Vale, despois temos este, que é diferente tamén. Ese é o negro de Santiago. Negro de Santiago. Unha raza autóctona de por aquí. Este tamén é negro de Santiago. Non, este é outra variedade. Outra? Este sí. Este é un así máis negro, chamase ibérico. Así tomate máis, ibérico. Tomate ibérico. Despois está este máis roxo, máis rosiño. Rosado. Un rosado. Tipo de rosado. Aquí tamén é o famoso por aquí. Chámase rosado? Sí, rosado, así que vale. Lo chamamos. Este tan grande? Este tan grande é un tipo de marmande, así daqui da zona. Isto chega ao medio kilo, eh? Non, kilo e pico. Kilo e pico? Kilo e pico, bueno, é daí para arriba. E recórdame o nome, repíteme o nome. É un tipo de marmande. Marmande? Marmande, sí. Marmande. Todo carne. Mima. Cal recomendas para asar? Porque son aquí quere un para asar. Os do país, estes do país son os mellores, ao final. Este. Vai quedar máis duriño. Máis duriño. Máis eso, para asar. Estes máis ben para ensalado o resto. Supoño que o vai pelar tamén, unha vez asado. Claro. Vale. Bueno, como cultivades isto? Que estou empezando polo final, como cultivades este tomate? Pois ben, ves, son as plantas, é todo abono orgánico,
sin intentamos sulfatar o menos posible, intentamos botar a lucha biológica. E como é a loita biológica? Ceibamos bichos bons que comen os bichos malos. Van... Botades bichos? Bichos para que coman os malos. Entón, o dos sulfatos e todo iso... Que... Non, despois non podes sulfatar, porque senón matan os bons malos malos. Entón, estamos... Pero son bichos vivos que mercades? Sí, bichos vivos que se marcan e van comendo os huevos dos bichos malos. Que curioso. Aliméntanse disso. Entón estes son os que lle mandamos a Xoanqui, non? Imos lle mandar os xeses. Chámanse estes... Tomate do país. Tomate do país, do noso país. Do noso país, aquí. E a ti como che gusta comer os tomates, por certo? É unha ensalada. Ensalada, non? Con moita cebola. Calquera? Sí, con cebola, aí a cargado de cebola. Cargado de cebola, tamén da vosa. Tamén da nosa, todo da nosa. Xoanqui, vale che? Vale, perfectamente. Pois aí che os mandamos, bueno, non poder romper, pero sí que che os enviamos. Dallo xeito. Graciñas, Juan. A vos. E a ver que fai, Xoanqui. Imos estar atento, amigo. Chao. A ver, aquí... Bah! A ver, estos son tomates, do país, non é país. A ver si atopades alguna diferencia, porque isto, aí o temos, Dá gusto velos, Quen é máis cabezón aquí? Esto de pesar máis do quilo, Cuidadiño con el. Ten moita razón ese home. O tomate como? Ensalada. Eso salarí da horta, non hai maior sabor, non lle podemos sacar maior sabor que botarlle un pouquinho de sal, un pouquinho de aliño e fora, sin máis. O interesante, moi, moi interesante, se non facer a prova, cando imos e atopamos xente como esta que ten unha producción de diferentes tipos de tomate, facer unha ensalada e intentar meter todos. É moi divertido, é moi sabroso, notas a acidez dun, doutro, ou se un é máis doce que outro, é moi interesante facer unha ensalada con diferentes tipos de tomate. Unha ceboliña por riba, eu estou totalmente de acordo. E vades a ver como disfrutades moitísimo, O padal sube para arriba dun xeito brutal. Ben, comezamos. Mirade, o primeiro, unha bandeixa de forno. Este vai quedar. Ese quero facer outras cousiñas con ele. Pero estes... Collemos tres. Un, dous e tres. Ben feitiños aí. Deixamos para a parte de atrás. Un platiño. E aquí xa os teño lavadiños, vale? Xa os teño ben lavadiños. Vamos a secar un pouco. Vou deixar tamén aquí un anaco para secar tamén a táboa, porque vai desprender. E aquí cortámoslle este cu, vale, simplemente para que asente unha cousa así. Por suposto, isto aproveitamos, Aí. E aquí, a parte do pedúnculo, polo menos hasta aquí. Estou mirando a marca de que non me quede isto. Isto temos que sacrificarlo, vale? Que para isto tampouco tiramos, Isto sí que vai para unha ensalada. Quero decir, eu isto non o tiro. Todo isto, isto vale para unha ensalada de tomate. Aquí queda tomate. Así que deixámolo aparte. Aí. Aí. Ou para unha salsiña. Que só agora mesmo con un allo, metemos un pouquinho de aceite, todos estes recortes metemos aí, machucamos un pouco, e temos aí unha salsa que metemos nun fondo de pan, e queda perfecto, queda riquísimo. A parte estreita, queda de base. A parte de arriba, mira, cando queda así, isto non é porque isto son tolerías mías, non? O que fago é pinchalo así un pouquinho. Entra máis o aceite de oliva que vamos a botarlle despois. Queda moi... que a carne é moi magra. Aquí non hai ocos, non hai aire. Está todo compactado. Isto pesa. Vos tomates. Resumindo, vos tomates. Calidade galega. Cando temos que sacar o peito, é por isto. A mí encanta. Non hai un produto, ademais, eu creo que son das froitas, porque o tomate en realidad é unha froita, que máis se usan, non, na cociña. Aí temos os tres. Isto reservamos. Repito, vai para facer a salsiña da noite. E aí. Moi ben, agora, non queremos que perda moita humidade, é dicir, toda esta auga é pura vitamina. Non, aquí non hai auga, temos que aproveitar todo. E se nos queda abaixo, que nos quede, que non, que non,
que quede toda a súa salsiña e despois podemos incluso desglasalo. Eso collemos con un pouquinho de auga, se queda abaixo un pouquinho, aproveitamos. Se queda a reacción de mallar, que non debería quedar porque ten que haber suficientemente humidade. Ben, agora o que vamos facer é crearlle unha costra. Voulle quitar esta parte duriña tamén a este, ves? Unha costra é como unha tapa, como facemos cas vieiras. Que lle poñemos a tapiña esa de pan relado por riba, entón vemos que incluso queda moi torrado por toda a beiriña da vieira, incluso a veces que chega a estar un pouquiño queimado, pero resulta que levantamos a tapa e aí conserva a cantidade de humidade. O que estamos facendo ca vieira cando a tapamos é facer como unha especie de microforno dentro do forno, non deixa que escape humidade, concéntrase, faise nese sabor, nesa auga propia da vieira. Espectacular. Pois aquí vos facer unha cousa parecida, non? O que a parte de abaixo está en contacto, por aí pouca auga vai escapar. Entón, agora o que queremos? Queremos tapar toda esta parte de arriba. Para iso collemos un cunco. En realidad, dous cuncos, porque imos a facer, imos mesturalos por dúas zonas, mirade, por dúas partes. Por unha parte, vai a parte sólida, digamos, non? E por outra, a líquida. Que é un chisquiño de vinagre, salsa de soia e un pouquiño de aceite de oliva virxe extra que temos aí. E aquí, isto para as parroxas, e aquí teño, isto é opcional, pero eu sempre o teño, esta é cebola fritida. Moitas veces a facemos aquí, que cortar en anacos a baixa temperatura con moi pouquiño de aceite, a deixamos aí, pois, a mellor media hora, non? E que conseguimos, pois, conseguimos isto. É moi crocante. É moi rico, ten moito sabor. Isto para calquer salsa, para un bocata, para dalle moitísimo sabor. Para unha ensalada convencional de leituga, botades un pouquiño por riba. Para os burritos que preparas na casa, que aquí facemos moitas veces, cunhas verduriñas, incluso vapor, botaslle unha cebola fritida por enriba así crocante. Sube como os quicos de millo, sabedes? Pois é unha cousa parecida, que con eso simplemente machucas un pouco, sale para arriba, pois exactamente igual. Ben, neste cunco, ourego, que non lle falta o tomate, casa perfectamente. Tomiño, casa que derba. Tomiño, máis cousiñas, un dente de allo, vai por aquí. En anaquiños, non vamos meter aí o dente de allo enteiro. Un ou dous, como vos guste. Tamén, o allo, simplemente, de feito aquí o temos feito. Asaras e os tomates solamente co allo. E non sei se lembrades, en outras recetas que temos feito, que o allo cortábamos así, en anaquiños pequenos, e enterrábamolo por aquí. Entón, o allo que facía non era, non se torraba, e non corríamos o risco de que ese allo se queimara. Porque ao estar dentro estaba húmedo, iba a facerse igualmente no forno, porque non hai quen lle quite esos 20 minutos de forno, non hai quen lle quite. O allo coce en 2-3 minutos, Eu os fago encurtidos e como lle des máis, xa non queda ben. Se queda moi blandurrio, queda aí. Pero así 2 ou 3 minutos queda perfecto. Entonces, outras veces o que facíamos era enterralo, aquí, e que a humidade propia do tomate vaise cocendo xa. Aquí non fai falta enterralo. Por qué? Porque vai estar ca humidade e vai estar mesturado co resto dos ingredientes. Entón, pois, non hai problema. Vale, para dentro. Máis cousiñas. Perexil. Boliña. Aí. E picamos. Que non falte tampouco perexil, Non teño perexil... Ai, pero teño alfábega que mencionaches antes. Botalle a alfábega. De feito, agora que salen os tomates, porque agora é o que tens. Ven todo así de golpe. E non sei que... aconsello, digo, de facer un aceite de alfábega. Porque usar tanto tomate, facermos tanta ensalada, non? Pois é outro xeito. A pizza, lembro unha vez, en Madrid... Meu fillo Gael e máis eu estábamos nun italiano. Fomos un italiano a cenar. Íbamos a ver os Globetrotters e a Tuchelos. Fomos un concerto e máis fomos a ver baloncesto. E ali pedimos que boa estaba. A min gustoume, pero a Gael, o meu fillo, sorprendeulle. Pedimos unha pizza de alfábega.
Era queixo, unha base así, é un italiano auténtico. Unha base moi finilla, queixo, e despois unha aceite de alfalga por riba. Aquela pizza estaba impresionante. Joder, que cousa máis rica. E son tres ingredientes, non se precisa moito máis, eh? A cebola, vouna botar toda. Aí está. E agora, aquí teño pan relado. Este chámanlle panco. É un pan relado, pero grosso. Está este pan relado, está outro que é o que se atopa moitas veces, que xa é gordiño, despois está o fino, ¿no? De todo, o que está misturado con ervas provenzais e demais, pero está este. Vale. Pois isto, con isto misturamos e asentamos enriba de cada tomate. Ben, ven para aquí. Aí está. E agora, nesta, metemos un chisquiño de vinagre, un chisquiño de salsa de soya, vou retirando isto tamén de aquí, fora. Aceite de oliva virxe extra do bo. 3 cucharadas, vale? 3 a 1 aproximadamente, 3 de pimenta, perdón, 3 de aceite por unha máis ou menos de vinagre e media de soya e sal. Eso é. Culler, remexemos, emulsionamos un pouquiño. Ben, e veña. Para adiante, ameixeiras. Ora cubrimos todo isto. Eso. E botamos así. Vamos con paciencia. E hasta beiriña, vale? Ríome porque sí que o vades va a facer. O vades a facer e o día que o fagades va de repetir. Fai os tomates aí como fai o meixeiro, xa verás. Me dan moi ricos. E moitas veces, sobre todo os que tedes horta, que non sabedes que facer e que estades fartos xa, é a quinta vez que fajo a salsa de tomate xa. Este ano non fajo máis. Pero siguen saindo tomates. E claro, sigues facendo salsa, comer tomates, ó, como prato único, incluso. Porque aquí enriba lle metes, bueno, xa, eso, tres parroches, e non me dixades que non telles unha fea aquí de cuidadiño con ela, eh? Vedelo xeito, non? Agora, isto o mollamos co aliño. Eso. Que ben ule. Xa notas aquí o allo, a ceboliña, o vinagre, o aceite. Vale. Todo para dentro, eh? Sí, non vou deixar nada. Listo. Xa ves que cando collades o garfo aquí o coitelo, mi madriña, cousa rica. Imos para o forno. Venga, imos alá. O teño 200 graus. Se vemos... Perdón. Se vemos que está collendo moito torrado... Está por arriba e por abaixo, eh? Moito torrado por arriba, pero o tomate apetecevos que non este, que este máis feito, non? Que baixe un pouquiño, eso só vemos por a tona, eh? Por a pel. Vemos como comeza a arrugar, sabedes? E xa aí vemos e dice, oye, pues apetece un poquinho máis, pero está moi torrado por arriba, metelle escado por abaixo. E punto, sen máis. Volvemos. Imos acompañar. Vos parecerá pobre, non? Decir, é que vas a facer unha ensalada de cebola solamente. Pensade, cando abrimos esas latas, de parrochiña. Hola, vecino. Veciña, pero mi madriña querida, non sabía nada de ti. Quedaches son... ¿Cómo estás? Ai, que me traes aí? Oxe, cebolinhas vermellas, mira. Ai, que rica. Sí, porque xa sei que a ti gustache moito darlle así un puntiño ás túas receitas. Estas son moi vistosas, non? É moi ricas. É moi ricas. É moi ricas tamén. Sí, a mí gustan moito. Pois trouxen xa que unhas pouquinhas, a ver que ando facendo oxe. E o café de onte? Bueno, liaime un pouco.
Pero, perdóasmo, outro día... Onde dixo que iba a traer un café? Para as 11 meses, non me sabes que pasa? Tuve que ir á horta polos tomates, porque veñen todos xuntos. Sempre tes excusa, eh? Sempre, e despois olvidei-me. E dixen, bueno, outro día, igual, que aquí tamén veño nun momento, eh? Ten resposta para todo, para todo. Así, justo bueno, vivirte ver, claro, que faz? Bueno, é unha gracia de moito. Pero isto aquí non hai nada. Non hai nada, porque está no forno. Está no forno. Ah, oi, justo o forno. Vai mirar, anda, vai mirar, corre, corre, para, a corre, anda. Que hai hoxe? Toco o zoco por aí adiante un pouco. Mi madriña, pero estes son enormes. Un son paera. Son grandísimos. Un vai quedar para ela, xa. Oi, xa. Bueno, aí xa veixo algún que me gusta. Mira, a min danse os tomates, pero non así, eh? Toma, aí a ver, que fajo, logo. Pelarme esa cebola, por favor. Ai, vale, veña. Así, ayúdame un pouquinho. Sempre me toca traballar algo, eh? Non, obvio, traballar, pelar unha cebola. Mi madre, que é, da camulleriña. Dijo eu, bueno, e aqueles tomates, o forniño, pois teño moi boa pinta, que teñen por riba. Ai, están máis ricos, de verdad, eh? Xa probarás. Pois despois teño que vir outra vez. Sabes que pasa? Ah, claro, porque me di, dime. Porque, mira, non é verdade, eu sempre fago os tomates de forma tradicional, entendes? E agora hai un lote, porque a horta dáos todos xuntos. Sí. O que estaba falando, ti, claro, cando eu non sei se ves o programa, está chevo. Que... claro que sí, ás veces, oiches. Tens que velo de vez en cando, porque vale. Tens moito, eh? Non sei. A ver. Dice, e dicen moitas parvadas, dice, pero hai cousas en medio de todas. Que mal. Aprendes. Que aprendes. Eu, inda que non se xa bon polo morro de velo... Moi ben, bueno, pois treino algún día daquela. Unha? Unha chexa, sí, vai a ser unha ensaladinha, espera. Así moi fina. Eso, quita ya a última tona. Sí, ai, eso, moi ben, Isa. Neses detalles, son microdetalles, non sabes? Sí. Pero son que microdetalle, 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 fan un gran detalle que suben o prato para arriba. Claro que sí, esta beiriña de fora. Claro. Pois sí, é verdade. Mira, ao final, claro, a horta dache os tomates todos xuntos. Eu sempre sí. Fago, pois, ensalada. Ou cun queixo, unha mozzarella, unha burrata así polo medio. Mira que rica, ves? Que non dixen antes o exemplo ese, pero está moi rica a burrata. Sí, sí, pero sí. Bueno, sinxelo de todo, non me mato nada. Ui, como chorar! Ai, que ben! Pensei que era único que chorada. Ai, que pena! Creen que era único. Ai, que ben! Ai, que pena! Pero pues... que non sei sacar un selfie, ahora que está chorando para un segundo que sacamos aquí un selfie quejando... Onde será que o tengo? Un papeliño. Pero que papeliño? Espera, que estás chorando? Vale, aí o temos, selfie. Bueno, daquela que vas facer unha ensalada... A fixen chorar. De cebola, de verdad, eh? Fixen a chorar. Mira, unha ensalada, estaba explicando. Sabes por qué? Ti non abres a veces unha lata de sardinhas ou de parrochiñas, de xoubas e tal, e non lle botas despois un poquinho de cebola, nada máis, por riba. É o punto, sí, sí. Aquí é o punto. Sí, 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 é o punto. Pois por aí ven o conto. Fitimos as parrochas, pero por arriba unha ensaladinha tamén, ben aliñadinha, dunha... cunha ceboliña de dous cores, aquí temos tamén unha ceboliña tamén fresca, sí. E queda moi rico. Vale, moi ben, moi ben. Bueno, daquela é iso, pero é para a parrochiña. Esa para a parrochiña, sí. Bueno, isto chega, pues veña, vamos a botar aquí. Aquí abrimos así un pouco, ves? Daquela hai ter que volver despois. Despois volvo e traecho o café. Que che prometi non antes. Vale, o café de onde, ó. É casi xe probo esta xouviña. Esas xouviñas son xouviñas. E depende de onde sexas. Eu, como me gusta tanto, xa sabes que o galego mola. Entón, o que me gusta a mí é falar de se un sitio xouvas, se un día parrochas, e, bueno, pois un día facemos xouvas, é unha parrocha. Parrochas, moi ben. Bueno, pois nada, deixo xa aquí este boliñas daquela. Vale. E volvo despois co café. Moi ben, moitas grazas. Veña, ata ahora. Adeus, chao. Bueno, vou facer unha cousa. Non, non vou facer, non me despido ni nada, porque eso despois xa quedamos aí. Iba a decir de que vos chisco un ollo, pero non me aguantades dous minutos máis, que aquí acabo enseguida, non tardo nada. O que vou facer despois é freír a parrochiña, pero pouco xeito ten freír unha parrocha, eh? Hai o truco de meterlo nunha bolsa, enfariñar nunha bolsa. Eu non a teño aquí, hai de buscar unha. Unhas bolsas de conxelación, unha bolsa limpiña, enfariñala dentro dunha bolsa, aforrase moito tempo. Pero se non a teño, se non o facía. Mirade. Bueno, decides. Adobas antes el ojo a cebola, pero vai reblandecer. É o que chaman a cebola encurtida. Aquí, se non queremos que reblandece, que queremos o toque crocante, hasta o último momento non. Ahora, se nos apetecenos que este un pouquinho brandiña e que xa absorba o sabor do vinagre máis do aceite e tal, facémolo antes. Eu, neste caso, vou non facer. Sal, aceite, e vinagre, igual que antes. Vale? Nada máis.
Aquí eu non botaría soia, nin botaría nada, non? Podéis facelo, se queredes. Pero vai manchar moito a cebola. E agora, o ceboliño. Tamén. Bueno, o que vou facer é preparar o choio para fritir a parroxiña. Vou chiscar un ollo. E cando este fritindo, volvo con vos. Porque así me pillades xa fritindo as últimas parroxiñas e cos tomates afeitos, xa sacados do forno, vale? Así que veña. No chisco deste ollo. Mirade solamente a cor desta fariña. Lle dá outro aspecto, o rollo crocante que ten, sabedes? Manténse moitísimo mellor. Por iso vos digo que, hombre, que se temos a fariña de trigo na casa, vale, pero se temos esta de garabanzo, que pasou aquí que vai un pouco? Estas cociñas inteligentes, cando ven unha sobrecoción que hai demasiada temperatura, mantén abaixo. Aí está. Estas xa temos. Un papeliño, nada de enchoupar no seu propio aceite. É importante, e botamos estas a frixir. Adiante. Con elas. As últimas. Fora. Vou coller outro plato. Fácil. Por que collo outro plato? Porque moita xente pon en riba. Entón, o aceite de arriba pasa para de baixo. Non podemos amontonar. Todo o chollo que fixemos, a la vai. Con estas xa empratamos. Con estas, agora vos enseño o tomate, eh? Deixademe retirar estas. As parroxiñas, salgamos antes. Eu o que fajo é, se son máis pequeniñas, enteiras. Se non, o que salalas antes, lle paso así o dediño para quitar algunha escama así demais e demais, salo, 10 minutos, 20 minutos antes, e así, mirad o tempo, o tempo de facelas. Comenzamos con esta que foi un minuto que apuxemos. E mirade, o teño no número 9. Damos ya volta e retiramos. 30 segundos máis e retiramos. E insisto neste choio, porque estes bichiños tan pequenos, como os deixes máis tempo, comeza a deshidratar e quedan máis secas aí. E así é como quedan. Fritidas, chega perfectamente o calor interior, aquí non hai problema nin danisakis, nin historias. E temos a parroxiña feita, vale? Tesiñas, frescas. Que bo material temos en Galicia. Que orgulloso estou deste gran país, sí, señor. Mira de aquí, e que non sei se queima, acabo de quitarlo do forno, ahora. Estuveron 20 minutos, exactamente, 22 minutos, exactamente. Ben, collemos o tomate, un garfo. Este, por exemplo. Bueno, eu xa o noto brandiño, vale? E vai para aquí. O que vos decía antes de desglasar a... É isto, é isto que me refiro. Isto, carallo, perdón, isto que me refiro. Vedes que está todo isto, este un desglasado queda estupendo. Xa o fixen, agora vai quedar aí. Eso é, ben. Un tomatiño por aí. Agora, aquí no centro metemos as parroxiñas para un pratado. E mirade estas así recién feitas, facemos así, colocamos así. Vedes, así, dun xeito chulo. Estou facendo unha ración, vale, para unha persoa. Para unha persoa como eu, desas grandes, non? Bueno, ben se papan, eh? Non é para tanto. Ben se papan. E ó, aquí na beiriña, na esquiniña, conxugouse todos estes elementos que lle botamos todo o resto de ingredientes, que está moi, moi rico. Isto acompaña perfectamente a este tomate, a esta parrocha, e acompaña tamén a eses que non paro de mencionar, a eses bocadillos, a esas torradas. Vale? Leña, unha racionciña de cebola aquí para acompañar. E listo para comer. Vémonos aí, na esquinilla da mesa, no chisco deste ollo. Ata agora. Hoxe os tomates van para o forno. Mesturamos ourego, tomiño, perexil, allo, cebola e pan relado por un lado. Por outro, 6 culleradas de aceite de oliva
3 de vinagre, 1 de soia e 1 chisco de pementa. Os tomates asentámolos nunha fonte de forno. Cubrímolos co preparado do pan relado e mollámolos con aliño. Enfornamos 20 minutos a 200 graus. Preparamos unha ensalada de cebola cortada en xuliana con aceite de oliva, vinagre e sal. Friximos as parrochas, empratamos e listo para comer. Para eso te digo ourego fresco para presumir dele, tamén. Bueno, un xeito, mirade. Vedes a tona do tomate como desprende? Este é o indicador máis visual, aparte do arrecendo, que temos para saber que o tomate está listo. A partir da hora, se o deixamos, xa comeza a soltar os xugos. Mirade, o soltou aí. O que vichedes antes, se fixades, apenas soltou o xugo. Está todo aquí dentro. Isto é interesante destes tomates. E cando sabe a tomate de verdade, aquí o temos, todo concentrado. Sin de encima, tapamos con esto. O anaco desto vai a ser brutal. Unhas parrochiñas, unha pouquinha de cebola, un anaco de pan que non falte, Vale? Os gatimos un vaso de leite antes de ir para dormir. Un biquiño, unha aperta e ata outro día. Chao.